Bueno, aquí temos a Pilar que está disposta a contarnos como se facía a bola de San Vicente tradicional. Cando queiras, Pilar. Para facer as bolas de San Vicente primeiro había que ter o trigo, o grano. Entonces, uns 10 ou 15 días antes, ibas co grano ao muiño, o teu Alfredo Calvo, e moíache a fariña, o grano. Despois, con ese grano, que xa moído, pois tiña uns bancales, como se fueran non sei, bueno, de peneirala, e ali peneirabas as fariñas, que había peneiras en non sei cantas figuras, máis ou menos espesas. Para a bola, aproveitabas a fariña de flor, que se chamaba, que era a flor do trigo. Para que salira rica, tiña que ser con fariña de flor. Entón, con esa fariña de flor, cando xuntabas as que necesitabas para as bolas, que solía ser un plato fondo de fariña, que era a medida, entón, se non pesaríase, pero se enchía un plato fondo de fariña, e por cada bola un plato. Botábase na vacía, e ali botábase unha pouca auga con sal, e a masa madre, que xa amasabas de 3 días antes, 2 días antes. Entón, con o fermento ese madre, botábase a bola, para amasar a fariña. E ali, con auga, un pouquiño de sal, desfacíase o fermento. E ibas unindo pouco a pouco, sin máis nada que auga e sal. Un pouco, non moito. Cando había unha peza aceptable, regular, como unha taza de masa, a eso puñes os huevos, que se botaban 8 huevos por bola, para cada bola 8 huevos, se contaba con eso, máis ou menos, se contabas os platos, tamén os huevos que lles ibas a poñer. Unha vez que eso estaba batido, xuntabase o huevo con máis fariña e ibase unindo á primeira masa da levadura xa. Hasta que xuntaba toda a fariña e quedaba toda nunha peza. Cando estaba, se non chegaba o huevo, pois botamos un pouquinho máis de auga para facer o condumio total, porque non se nota, non se pode facer, a conta nunca é a mesma, sempre non é a mesma igual a fariña, o tempo todo influye. Entón, amasabas, e tiñas que amasar moi ben. Cando estaba todo moi ben amasado, prácticamente, estaba a manteca, que xa estaba cocida, e blandiña, xa non estaba quente. Entón, ibas añadindo aquela bola, aquela masa, hasta que recollía toda a grasa da manteca, a masa. Traballábase, hasta que as más quedaban limpas de masa. Estaba todo, que non se quedaban apenas masa nos dedos da má. Con eso xa estaba feita o traballo da masa. E finalmente, me equivoquei aquí. Antes da manteca, con o huevo, botase o azúcar, que tamén é medio plato de azúcar, un cuarto de kilo, máis ou menos, por bola. Era o que se botaba entonces, máis ou menos. Podía ser máis ou menos, dependía dos cartos da xente que tiña en ese momento. Puñese o azúcar despois de amasar a masa, non de amasala sin manteca. Cos huevos, botase o azúcar xa prácticamente para que todo vaya unindo, e o azúcar disolvéndose no medio daquela masa. Ten que estar moi amasadiña, queda a masa ben feita. Aí está o punto da xente, cada un que faga a masa, porque tens que tela moi cuidada. Iso é un asunto que hai que ter moi en conta. Unha vez que acabares ese
montaje, xa ten a manteca e xa está a masa feita. Entonces, recollese, limpas a cía, recollese ben para que non queden bordillos, botas un pouquinho de fariña por encima, sacúdese e tápase. Aínda que tapar. A gracia do bon amasado é non poñela nunha zona fría, nin con moito aire frío, tende que ter unha zona templadiña, e ben tapada, que non estén corrientes de aire, e para ese amasado, agora non que hai a levadura panadera, pero falo de cando facíamos antes non había esa levadura, era fermento. Entonces, cando está amasada, ten que medrar o doble do tamaño que tiña a peza que puxeches a levedar. Cando ten o doble do tamaño, quítala, colles un saco, tiñamos antes uns sacos para eso, limpos xa, botábamos a fariña e ali tirabas a masa e ali facías o bordeo, que era cortar xa as pezas de cada bola que vas a despois a volver a poñer encima para cocer. Fas a peza, fas o boliño, vale poñerlo todo nun paño, ou medio saco, con fariña, e deixalo ali outro par de horas ou 3, tamén, a que ablande e se poña blandiña. Cando tocas a masa e xa está blanda outra vez, en eso quítala, pola no papel, estírala, e encima deso, pola máis gorda, depende do gusto que ti queiras, hai que nas cortes, añada un cortiño a masa e botella de azúcar por arriba, iso despois vai ao gusto de cada un. Entonces, botas de azúcar e uns cachos de manteiga cocida encima e van para o forno. E no forno, cando están cocidas, quítanse. Xa está a bola feita. Esa é a bola de juego de San Vicente. Despois, hai unha bola de orillo, que lle chaman, que non é... Se pode facer con esa masa tamén, pero non é tan rica. Faise gramada con masa de pan, a masa de pan añádase en manteca, coas más vaise gramando, botase tamén un pouquiño de azúcar na gramada e deixese descansar un pouco máis. Despois estírase con un rodillo e faise un borde e a iso botase azúcar, manteca, e cando está xa fora do forno, que se mete no forno con masa de pan, ten que estar tamén. Cando está todo iso xa feito, quítase e hai unha botella de anís e tírase encima, cando sale fervendo do forno, e xa está, xa é a bola que trisca. Xa están as dúas bolas aí. Moi ben. Outra cousa que te vou preguntar. Qual era o ambiente cando a xente iba a cocer ao forno? Como era ese tema? Xuntábanse moita xente? Home, claro, era nun forno grande. Eu recordo na miña vida 4 fornos en Redes. O último foi o de Fernando, pero antes estaba o da tía Fuca, o da tía Concha Barreiro, que había na zona que era pequeno. En Curmá había un lugar e cada un tiña o seu forno na casa, o que podía. Entonces iba, a xente amasaba o pan na casa e levaba para o forno a cocer. Entonces ali xuntábase xente, claro, porque como era a cocedura de media parroquia, pois viñan de Barracido, de Seselle, de todas partes a cocer ao forno, ao que fora. Entonces ese día, pois a mi madre querida, risas, contos, que facía unhas bolas de merda que nem salía feitas un desastre,
outras que estaban riquísimas, pois viña Caridad en paz descanse decía, ai, as de fulana parece que lle fixeron unha permanente, porque salían rizadas feas. Despois había as críticas e as risas, cantábanse, eu que sei, moitas cousas. E despois, como era moito tempo que tiñas que estar no forno, porque viña deseselle hasta que levaba a bola cocida, que podían ser horas e estaba no forno. E xa ali traía esta comida para comer ali. Mentras tanto, e María del Carmen pois facía o café con cascarilla, porque tamén para quentar, e ali puñen unha ola e facían iso, esa enxanjada que lle chamaban elas, comías ali. Iso estou falando de cando eu era nena, porque cando era máis grande xa era diferente. E esa era a rumba da esa. Eu en contar que Angelita Casteleiro era unha muller que nestas liadas do cocemento das bolas era unha muller moi simpática e a xente quería ir con ela e pedían a vez dependendo de que Angelita tuvera unha hora ou outra hora. Ai, non, pois xa se poñen de acuerdo as mulleres, a xente para ir ao forno. Cando coces? Pois vou a pasar, vamos para ir na mesma rolada. As de Selle, as de Barracío tamén se viñan todas xuntas e coinciden a veces coas de Redes. E depois había bolas que non viñan para arriba, non había, enfriaran. Hai unha ciencia na bola. As bolas non se lles bota a manteca na fariña e na masa primeira, non. Hai que amasar primeiro a masa e despois machucalas de manteca, porque senón tardan en levedar. Non sei por que iso non entendo, pero é como se cortara a levedar. Poden tardar 3 días e non levedan nunca. Se se bota a manteca xa coa fariña xunta, e iso todo o mundo non sabe facer, claro. Iso era así, a xente que sabía. Escoita unha cousa. E despois, as bolas tamén tiñan un fin, que era aquela xente que che facía un favor durante o ano. Ai, bueno, eso era aparte. Como era? Facíase, xa se facía a bola para regalar. Ti tiñas un compromiso, e o día de San Vicente non facías só para comer ti, facíalo para os regalos que tiñas, os compromisos que tiñas. Levábamos a Ferrol, a Puente Deume, cada un intercambiaba as bolas con o amigo que tiña en San Martiño, en Nimadre, e por de Nimadre traían xa a ti, sempre iso era así. E claro, para levar a bola de San Vicente tiñas o compromiso de levarlo ao amigo que te fixera o favor ou que tiñas un amigo algún lado. Ti acordas na túa casa a quen lle levachedes bolas? Non, nosotros non lle levábamos a nadie. Non? Non, nunca, miña mãe nunca tuvo compromisos con nadie de levar bolas. Levaban as bolas sempre meu tío Ángel a trapichera. Ah. Pero na miña casa non se regalaban bolas a nadie, comíamos todas nós. E a xente que viña, que non había ningún duelo, porque podía ayudar hasta o que traía a leña. Viña polo San Vicente e xa ao carniceiro, dábase un cacho de bola ou media bola na miña casa. Pero había xente que tiña moitos compromisos, Había quen facía 25 pezas todo nunha cocidura para facer os regalos. E durou hasta a Candelaria, porque daquela non se botaba a perder o pan. Que Filá nos conte estas vivencias súas de cando foi moza e nena, é moi interesante. Cantos anos tes agora, Filá? Eu agora vou cumprir 90 en agosto. 90 en agosto? Sí, señor. Bueno, unha muller que é casi a historia de Redes viva, Porque te recuerda, porque hai moita xente que viveu comigo e non se fijou en nada deso, non conviveu desa maneira, tuvo unha vivencia distinta. Todo non se pode, porque hai xente que saliu incluso daqui, e non se preocupaba do ambiente da xente.
Eu tocoume de vivir nun entorno onde era unha familia moi unida, primos, irmás, primos segundos, primos terceiros, na miña casa xuntábanse o que fora para comer unha picaracha, facíase unha comida xunta e comíase todo o mundo. As sardiñas, o que fora. Miña mãe iba uns homes para o mar e tocaba de facer o pan que se facía na casa, o pan, tiñamos unha cociña bilbaína e miña mãe facía o pan na casa moitas veces. E o pan salía cuadrado, porque o forno da cociña bilbaína era cuadrado. E ali facía o pan miña mãe. Entonces, frente á nosa casa vivía Lola, Rosas, non, Ramos de apellido, Rosas era o marido, que estaba casado con un rapaz andaluz. E vivía enfrente, tiña as nenas. E o andaluz era da Marina. E a muller, pois claro, gobernaba a vida e traballaba. Entonces, dice, pois fíjate tú, non teño pan. E traía o pan do cuartel. Pero claro, non tiña pan. E, a ver, agora que lle vou dar? E miña mãe cala a boca. Miña mãe tiña masa de pan e facía as tortas na sartén, que era un cacho de masa, estiraba e freía na sartén, da vuelta e vuelta, en vez de pan comía esa torta na sartén. Entonces, cando Rosas foi comer, miña mãe, para que Lola tuvera pan que darles, porque tiña 3 nenas e o marido, pois levoulle un plato de tostas a sartén. Bueno, Lola xa as conocía, pero el non, que era andaluz. Entón puxo a comida e con as bolas na sartén. E pois o home viña de tertulia e dice, Ozú, me comí un pastel para comer, la Lola tiene una mano. Eran as tortas na sartén que non co andaluzas comer. O sea, que eran costumbres que había. E as tortas tamén na sartén de maízo, de pan de broa, que tamén estaban moi ricas. En fin, eso... Moi ben, oye, estupendo. Moitas grazas. Pois por a música. Vale, veña, hasta logo. Ala.